grupo agocho com super-heróis. Imos começar um jogo. 1, 2. ¿Dónde debo ir? ¿Dónde debo agocharme? Oh. ¿Dónde me agocho? Non, vai-me a topar. Imos agocharnos. 3, 4, 5. Non, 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 non. Ajá. Ajá. Non, non cabo. Ajá. 6, 7. Oh, tenho uma ideia. Oito, 9, 10. Ese me agocho dentro da tele. Esteas preparado ou non? Alabo. Quizás alguém esté agochado nas maletas. Atopeite. É só uma boneca. Biches a Batman e a Superman. Deadpool ou Thor. E que ai de Dasha. Não é esse de utilidade. Tem alguém aqui? Superman e Batman. Hay alguém aqui? Taha, Superman. Superman, atopeite. Muy bien, Alex. Thor, onde estás? Estás aqui? Thor, onde estás? Atopeita, Thor. Sí. Gran trabalho, Alex. Batman, onde estás? Hola, biches a Batman. Non. Deadpool, Batman. Parécese as cousas de Batman. Debe estar en algún lugar aquí. Desculpa, Batman, pero atopeite. Imos buscar aos demais. Deadpool, onde estás?
Paul, ¿dónde estás? No way! Topámoste, Paul. Gran lugar para agocharse. Pero ¿dónde está Dasha? Ci vai por ali, ci vai por ali. Hola, ¿qué tal? Boas. ¿Estabas durmiendo aquí todo o tiempo? Sí, boa idea, pero acabé ya topándote. Son una policía, son bombeiro, son doutora. Ei, Alex, Dasha, Steffi, vinde aquí e imos xogar a un xogo. Adiviña o traballo polo emoji. Yupi. Recollan os artigos necesarios na cesta en 5 minutos. ¿Dónde está o papel higiénico? Agora necesito algo de queijo. Galletas. Oh, necesito chocolate. Efectivo ou tarxeta? Efectivo. Grazas. O seguinte, por favor. Hola. O meu favorito. Efectivo ou tarxeta? Efectivo. Vémonos. Adeus. Desafío completado. Entón, cal era esa profesión? Caixeira. Correcto, rapaces. Mira. Tratar os dentes do paciente. Ai non, temos que arranxalo. Vou ser a túa asistente. Todo listo. Cepilla sempre os teus dentes para estar san. Desafío completado. Cal era esa profesión? Dentista. Apaga o lume. Apura, apura. Hay un incendio. Desafío completado. Vale, ¿cómo se llama esa profesión? Bombeiro. Correcto. Alimenta a os bebés.
Desafío completado. Steffi, sabes cal é esa profesión? Sí, enfermeira pediátrica. Son o seguinte. Hola, en que podo axudarche? Preciso facer unha revisión da vista. Agora, imos revisar a túa visión. Oh, vaya. Claro, acabo de conseguir as lentes axeitadas. Grazas, moito mellor así. Desafío completado. Cal era esa profesión? Steffi. Oftalmólogo. Correcto. Desafío de cociñar pizza. Encántame o queixo. Desafío completado. Nenos, sabedes como se chama esta profesión? O pizzero, Cociñeiro de pizza. chef de pizza, Non, é pizzaiolo. Benvidos ao desafío de radio. 1, 2, comprobación de micrófono. Todo listo. Comezamos en 3, 2, 1. Hola a todos. Estamos escoitando a Radio Vania Mania Kids. Hoxe presentamos unha nova canción. É unha canción de festa. Yupi. Algunha idea? Cal era esta profesión? Era un locutor de radio. Correcto. Podes ser quen queiras. Non hai límites. Wow, Dasha, Aleix, imos ver que hai dentro. Xoguetes de dinossauro. Teño unha idea. Imos facer estes xoguetes de dinossauro tan grandes como esas esculturas. Imos comezar cos dinosaurus. Wow, que grande! Onde están os dinosauros? Alex, corre. Son tan grandes. Ufi, isso foi tão aterrador, rapazes. María, todos os xoguetes de dinossauro desapareceron. E agora que facemos? Sí, Dasha, hai moitos dinossauros aí fora. Imos usar esta variña para devolvelos. Imos. Este é un vista e eversor. Este dino formaba parte da familia do Thresh, pero viviu antes e era máis pequeno e rápido. O seu cráneo tiña lóbulos e crestas, posiblemente usados para exhibición ou batalla. Aterrador. Imos devolverte a maleta. Este é o Ixovionator. O seu nome significa caçador de peixes. Ixovionator tinha duas protuberâncias como velas no seu lombo e vivia preto da auga. Eram grandes nadadores e comiam peixe.
Imos volver a maleta. Aonde debo ir? Onde están os dinossauros? Este é o Neovenator. O seu nome significa novo caçador. Espero que non me vexa, porque Neovenator ten un olfacto moi bo. Imos volver a maleta. Oh, estes son só xoguetes. Menos mal que é só un xoguete de peluche e non un dinossauro real. ¡Qué decoración tan chula! Impresionante. Oh, non, é un Dimetrodon real. Ah. Non o sabías. O Dimetrodon viviu antes dos dinossauros. Hai máis de 290 millóns de anos. Imos atrápalo. Sí, xa o teño. Imos devolverte a maleta. Oh, non, este é o Anquilosaurus. Necesito agocharme. Espero que non me vexa. Viume. A cola do Anquilosaurus tiña un gran e pesado mazo. Mira o seu lombo. Tiña placas óseas como armadura. É hora de volver a maleta. Oh, mira, este é o Maiasaura cinto, pero teño que devolverte. Este é Becklespinax. Ainda hai moito que non sabemos sobre el. Os científicos só descubriron unha pequena parte do seu esqueleto. Tiña espiñas altas nas costas, probablemente parte dunha pequena vela. Relaxa-te, é hora de ir para casa. Quero coller uns caramelos. Espero que non haxa dinossauros dentro. Este é Sinoceratops. Foi o primeiro dinossauro con cornos atopado en China e o único de Asia. Hora de volver. Mira, é o teu irmán. Escoito un dinossauro. Debería estar por aquí. Estivo a piques. Este é un Ceratosaurus. O seu nome significa lagarto cornudo. Mira os seus cornos. Dá medo. Tiña un corno no nariz como un dragón. O Ceratosaurus tiña unha cola longa e flexible, igual que un crocodilo. Imos devolverte a maleta. Mira, aquí hai un dinossauro real, este Diplodocus, o seu nome significa dobre feixón. Mira a súa cola e pescozo superlongos. Era herbívoro e comía follas. Non me gusta comer follas.
É tão enorme que vou dar-lhe a Maria. Dash e Alex, necesitamos atopar o último dinossauro. Mira a esses bebês. Pero isto não é um dinossauro. Onde pode estar o último dinossauro? É isto um dinossauro? Não, é um crocodilo. Imos devolver este dino rápidamente antes de que nos atrape. Dasha, Alex, Vena, temos o último dinossauro. Feito. Viva! Eva! Imos para casa agora.